Hola, que tal? Moi boas, benvidas, benvidos a Recuncho Gamer Podcast, último Recuncho Gamer Podcast da tempada, episodio 25, da segunda tempada sería o 11 ou algo así. Non estou para contas, estamos xa a finais de xuño. Que tal, como andades? Saúdos a xente que nos está escoitando xa desde Spotify, desde iVoox, desde YouTube e o resto de plataformas de podcasting nas que estemos, nas que ainda non sabemos en cantas estamos, todas, algún día saberémolas, pode que para a tempada que ven. Tamén saúdos a xente que está hoxe polo Twitch, que estamos aquí pechando a tempada, está xa xente aí saudando, pues eso, a Alan, a mí, de Janito, o Medareia, as propias comidas tamén saudan por aquí, logo ahora saludaremos por aquí. Pois imos cas presentacións habituais. Que tal? Como estás de fin de tempada, Lara? Pois moi ben, xa fin de tempada, que curto se fixo este ano. Igual porque empezamos un pouco tarde, non? Si, isto foi o da pretempada que montamos aquí, raro, comezamos en marzo, pois claro, podes botar unha semana máis. Outra xente, outros podcasts despiden semanas anteriores, pois nos unha semaniña máis, total. Vai estar pagado igual. É o que hai. Moi boa, Rita, como vas? Hola, ¿qué tal? 11 episodios, como as series de Netflix, hai que ver, aquí hai... Sí, como a series de Netflix de 11 episodios, efectivamente, sí. Ahora estamos todos no mismo tipo de axenda. Sí, a ver, hai que mirar como... Temos que facer xa o ano que ven tempada tipo Disney Plus, que son series de 6 capítulos. Eu creo que o noso objetivo é ser Disney. No. Pero, ti que opinas, Ángela Triana? Que tal? Moi boas. Eu son máis de capítulos de series desdas de antes, que eran 35 episodios, sabes? Que eso non remataba nunca. Empezabas e non sabías cando remataba. Sí, como platos combinados, por exemplo, platos combinados. Santa Bárbara, sabes? Cousas desas. La usurpadora. Sempre referencias fresquiñas aquí no Ya sabes. Como o pescado de Abrara Curcix. Outra referencia fresquiña para todos vos. Xa me mataches. Filatelix, en fin, perdón. Antes de tirar para diante, @RecunchoGamer en todas as redes sociais, xa sabedes, para máis contido sobre videoxogos. Al final, si TikTok vai ben. TikTok, Facebook, bueno, Facebook non pasa de moito tampouco. Twitter e Instagram, algunha máis estaremos por aí, pero esas son as principais. Teñamos moitas ganas de ter esta xente que ven hoxe por aquí e dixemos, bueno, se as imitamos este ano, en la que non temos tempada, temos excusa para a tempada que ven, volver a las imitar. Por exemplo, se está a cosa ben. Falamos das Womansplainers, como sabedes, un dos podcasts máis enlleiros do Podgalego, da podcastfera galega. Hoxe veñen en representación deste insigne programa, xa ca tempada despedida, a malvada profe Sara, moi boas. Hola. Hola. A mí podes chamarme Eda Piedrix. Eda de Piedrixito. Eu non o pillo. Non pode ser. Pode ter que ver con 96 do nome. Pode ter que ver. Sí. Igual sí. Pois nada, o primeiro, para alguén despistada o que é a primeira vez que escoita isto das Womansplainers, que son as Womansplainers? Bueno, pois as Womansplainers é un podcast en galego que, a pesar do noso nome, as Womansplainers somos 3 mulleres e un señoro en vías de rehabilitación, que é o Janito, que está por aí. Janito, saúda no chat, por favor, a que non te coñeces. Janito, la patita. É que, a pesar de que parecemos máis vellas, nacimos o ano pasado, en febreiro de 2021, un pouco acubilladas polo ambiente pandémico e que a xente que estaba na casa non tiña moito máis que facer que gravar podcast e escoitalos. E a bandeira do noso podcast é explicar cousas, como levan facendo os homes todavía, opinar moi forte sobre as cousas de que sabemos e aínda máis forte as cousas das que non temos nin idea. Aínda que non era a idea inicial, ao final tamén pois convidarmos mulleres moi interesantes de todos os eidos da vida pública e privada, xente con maior ou menor presenza pública, que veñen falar do que lles peta. E por suposto, estades as 3 convidadas, facer o Womansplaining sempre que queirades. Eu teño Sara, un plan contate xa. máis cousas. Tes un plan xa. Eu teño un plan, Eu non máis do que que iba a deseo dicir falar. Ai, perdoa, Rita. Eu só iba a dicir que a este ritmo imos chegar ao número de capítulos de One Piece. Aí estamos, que referencias, claro que sí.
Bo, eu, así, por facer un comentario un pouco de vella tamén, pero non tan bello, eu aspiraría incluso a chegar aos de Lei e Orde. Wow. Madriña, Histórico. Tutum, tatatara, Sí, está fresquilla a cousa hoxe. Rita, dille aí, fala aí co asistente, Janito toma nota da xenda que a Rita quere falar connosco. Vamos falar sobre... Isto é sobre literal, temos unha xenda. Sí. Perfecto, perfecto. Sí, está Janito xa chorando por iso. Por exemplo, que temáticas podemos atopar no... Bueno, hai un pouco de todo, pero non sei, así, un dos temas que máis vos gustaron de tratar no programa, igual pola convidada ou pola temática en sí. Dalle, Sara. É que temos de todo. Eu porque me pilla máis recente o das viaxes, que os consellos da Carme Saborí, desculpamos a súa ausencia hoxe, sobre como facer as maletas. Tamén falamos con Cris de Viaxantas, falamos de... Cal foi o noso episodio de peches? Conas. Non sei se pode dicir isto neste horario. Falamos un pouco de todo, a verdad? É que... Se me dis, cal é o tema dos womansplainers? Falar de todo. Falar de todo un pouco, sí. Así en xeral. Ás veces facemos programas soas que son, para min son, ás veces son particularmente, non sei, son como que nos sentimos máis libres e falamos de cousas moi xenéricas, como os medos, o consumo, sí. O así temas moi xerais. O exercicio falamos. O exercicio físico, non? E despois traemos a xente que sabe un pouco do tema ou non, para o caso. Pois, por exemplo, Laura de Pingando estivo pois a falar connosco recentemente de conas, pero tamén no pasado pois de hixiene, de bragas, o sea, de todo, bueno, sí. A Laura ademais xa coroamos outro día máxima experta das redes galegas nas conas do país, entón, claro, todo o que rodea esa zona xenital, pois ten que... Pero si tamén falamos de temas moito máis serios, como o consentimento sexual, como os cárceres, a vida das mulleres nos cárceres, con Iris Malvido, que é psicóloga penitenciaria, algún outro tema así... Bueno, a sí, por exemplo, de expresión. A liberdade de expresión que temos a Laia Rodil, que é deputada, outra deputada que estivo exdeputada, a mellorito foi Luca Chao, a falar connosco do tema das mulleres no poder, que temos unha, non sei, unha chea de... Temos unha sexóloga genial. Cousas para pensar, cousas para reflexionar, un pouco sí, os máis serios e un pouco dramáticos este ano quizáis foron os relacionados coa maternidade e as non nais, que falamos de cousas como a morte perinatal, a infertilidade, etc., a violencia obstétrica, con mulleres que falaban tamén desde a propia experiencia, de gordofobia. Sí, hai un pouco de todo. Hai episodios moi felices e outros que levan trigger warning, as cousas como son. Xa que estamos en Recuncho Gamer, quería lanzaros tamén unha preguntiña por aquí. Eu vou falando agora, porque logo, como estou modo Janito tamén, un señor rehabilitación con outras pois agora vou lanzando preguntas, pero logo xa explicamos máis. Quería preguntaros un pouco a vosa relación cos videoxogos, que ademais creo que sodes de xeracións distintas, tanto Malvada como Sara, co cal entendo que o contacto é distinto. Grazas por sublinhalo. No. A ver, notar non se notaba nada, O sea, ti ves, non se... No, físicamente... Pero físicamente, se ves unha foto que lle chego a Sara aproximadamente por aquí. Había costa, hai que dicilo. Había costa, bueno, pero non levabas botas, que chegas a levalas e igual xa era polo endigo. Pois comeza ti, María, cedoche a palabra, despois continúo. Pois eu aceptei o convite porque íamos vir teóricamente en grupo, pero eu non son nada gamer, entre outras cousas, porque é unha cousa que na xente, vou dicir así, nas mulleres da miña xeración e clase social, os videoxogos estaban completamente ausentes. As primeiras consolas comezaron a aparecer máis ou menos alrededor do tempo en que eu fixen a comunión na miña contorna social, tiña, sí, unha prima terceira e outra curmá así medio política que unha tiña unha Nintendo Basic e a outra tiña unha destas Atari tipo, bueno, multixogos e así. Pero das miñas amigas da escola, que eran unha chea delas, ningunha tiña unha videoconsola. As videoconsolas tiñan algún rapaz e non calquera, porque costaban bastantes cartos. E ademais había un tema interesante. Houve algunha persoa xenerosa así da familia extensa
que lle ofrecera a miña nai, non sei se fora polo meu 10º aniversario ou pola miña comunión, regalarme unha videoconsola. E era algo que non pagaba a pena, porque para usar a consola precisabas da tele. Eu vivía nunha casa onde vivían 8 persoas e só había unha televisión, entón non podías deixar que o neno monopolizase a televisión. Xa sorte tiñas e che deixaban ver o Xabarín Club pola tarde. Esta experiencia posiblemente tamén a fixestes vos, non? Entón, os primeiros contactos dos videoxogos para min viñeron nas salas de xogos, curiosamente. Quizáis un pouco na adolescencia, así, máis na casa de amigas e tal, o primeiro xogo que xoguei foi o Age of Empires, o sea, que xoguei con gusto, digamos, non? E tamén, bueno, sí, acabo de dicir Age of Empires e quizáis foi o Tomb Raider, pero, bueno, os dous máis ou menos na mesma época, non? Que, ademais, bueno, pois nun dos casos xa metemos un dos personaxes dos que queremos falar hoxe. Pero nunca, quero dicir, sí, nunca tive unha consola propia. Teño a mesma relación un pouco conflictiva cos videoxogos porque se converteu nun lecer nunha actividade de lecer case única para moita parte do meu alumnado de clase social menos favorecida, con familias máis desestruturadas a raíz da pandemia. É dicir, teño rapaces que chegan a casa e en vez de xantar, como non están os seus pais, comezan a xogar os videoxogos até a noite, como un bocadillo ou o que for. Outros que non veñen a clase porque me din que estiveron xogando os xogos até rapaces de, quero dicir, segundo de eso, non te estou falando de bacharelato, porque estes non chegan a bacharelato, vamos. Porque estiveron xogando os videoxogos ata as 5 da mañá ou así, entón comentache un compañeiro, non? É que fulanito vai vir porque estivo ata as 5 conectado xogando a tal. Entón, claro, teño unha relación complicada. Tamén sabedes que un tema do que se fala moito agora, polo menos, bueno, en ámbitos como o meu do ensino, está moi presente, non sei se o coñecedes, é do problema dos xogos con recompensas aleatorias e como se están a converter nunha porta de entrada para a ludopatía nos nenos máis novos. Sí, xa hai rapaces ludópatas, xa rapaces que están facendo rehabilitación de adiccións a sustancias antes de facer os 16 anos. Entón, teño a miña precaución co tema. Sara, Totalmente entendible. Pois, a ver, a miña experiencia é un pouco distinta. Eu clasificaríame como soft gamer, se que existe esa categoría, se non inventámola ahora mismo, que non pasa nada. Pois, eu a verdad é que non tiven acceso a internet na miña casa ata os 15, 16 anos, non? Pero xa empecé a xogar antes aos típicos xogos que había no ordenador, en plan o Buscaminas, o Pinball, encantaba. Eu estaba ali, non sei canto tempo xogando a Pinball, dai que te pego. É como fastidiaba cando a bola se colaba polo medio. O cadete espacial, non? Exacto, ese. O do Windows, non? O cadete espacial, maravilla. Despois, cando xa tiven acceso a internet ou cando ia cas miñas amigas á biblioteca, conectarme ao 20, a biblioteca do Concello, e ao Messenger e todo isto, pois xogábamos a minijuegos.com, que era unha páxina super famosa daquela época que había moitísimos xogos. A mí gustábame sobre todo os de plataformas. E cando me regalaron a miña primeira consola, que foi unha Nintendo DS Lite, e pois os xogos que máis me gustaban eran o dos canciños, que xa non me acordo como se chamaba, o de coidar os cans, que non sei, eso, Nintendogs, o Animal Crossing, bueno, encantaba. Unha auténtica do Animal Crossing. Fantasía, pero o Animal Crossing de verdad. No, de verdad. Non isto que hai agora. O Mario Party, que ese xa foi cando xa era un pouco máis maior. O Mario Party tamén me gustaba moito. Bueno, así, destes típicos. Hai o Zelda, tamén tiña o Zelda pa DS, non? Despois, mercaronme a Wii, xa cando xa era un poquinho máis maior, para min máis para miña irmán. Bueno, aí tiña o típico, creo que ten todo o mundo, Wii Sports, e tiña un dunha granxa que me encantaba, de cuidar animales, tiña tamén como un modo aventura que tiñas que ir conseguindo uns pétalos, como se chamaba? Harvest Moon. Pero que os nomes son malísimos, tía, pero Harvest Moon encantaba, que fantasía de xogo. Despois, bueno, cando fun medrando, a verdad que fun deixando así un pouco de lado máis o tema dos videoxogos, porque non tiña tempo para xogar. Agora retomei a miña afición aos non videoxogos. Empezando máis xa con xogos de mesa e xogos de rol, que nunca xogara na miña infancia e adolescencia. Viva! Pero o Aldán, que está por aí polo chat, e pode asomar unha man aquí, que está por aí detrás, de fondo, pois metiume aí
o gusanillo ese dos xogos de rol. É verdade que son divertidísimos, encántame. Pouco máis, aí está a miña andanza polo mundo dos videoxogos. RPG, claro que sí, así me gusta, encántame oír eso. Bueno, pouco se fala do Among Us en época de pandemia, que eso sí que foi unha adicción. Eso sí que foi unha adicción Eso come como moitísimas horas. A veces pareceme que foi como unha fiebre que vivimos todos. algo distópico, sabes, unha cousa. Eu cheguei a usalo, a explotalo didácticamente para as clases de alemán o Among Us. Ai, John Amil que está dicindo aí no chat, sí, eu tiña un Pokémon tamén para Nintendo, pero non me acordo cal era, pero gustaba moito. Menos mal, pois, iba a chegar aquí a Mil, que é super Pokémon. Que non se entere de que eu non xodei o Pokémon. Vou dicir unha cousa, Amil, ao Pokémon xogaba o meu irmán pequeno, que ten 11 anos menos que a min, el sí que tivo unha Game Boy daquelas grises, onde xogaba o Pokémon, pero vamos, sí, un tema xeracional tamén. Ainda así, eu non xoguei a Pokémon, pero bueno, son amigo del porque pola parte de Sonic creo que lle caio ben. Se non é por Ten que haber algo. Un Pokémon. Pois nada, feitas as presentacións, imos xa co que di o título do programa, que facer a womangamerización. Igual que buscaba a palabra máis fácil de pronunciar. Pero isto fai roll of the tongue así fácil, womangamerización. No, en realidad no. Estaba metido. Entón, temos unha serie de temas aquí anotados nunha escaleta e eu abro vos mesa. Se queres, comeza a tilar xa por orde de lectura de pantalla de temas a tratar de cosas que aparecen nos videoxogos que hai que womangamerizar. El cielo está womangamerizado. El womangamerización que lo womangamerización. Non vai quedar eso, Isto é demasiado complexo. Bueno, pois unha das primeiras cousas que nos encontramos nos videoxogos desde os seus inicios, que para todos, casi todos foron, bueno, a inmensa maioría foron a acabar na Nintendo e nas más de Mario, encontramos que en todos estos xogos desta época, unha pauta que se sigue mantendo hasta ahora, temos o caso da damisela en apuros, no cal a nosa misión no xogo é salvar a princesa, rapaza, muller e irmá que foi secuestrada teñen retida e temos que recorrer toda esta enorme aventura para ir a rescatala. Isto é moi constante nos videoxogos, sobre todo de finales dos 80, e ainda agora sigue existindo dunha maneira tremenda nos videoxogos, tamén nas películas da época, hai que dicilo, ao final todos o ocio bebe dos mesmos lugares, pero bueno, eu personalmente non... Claro, eu empecé a xogar moi novos videoxogos e non era... Tardei moito a ser consciente deste asunto da damisela en apuros. Pero realmente, vendo cara atrás, eu dou-me conta de que é verdad, a representación femenina nos xogos era salvarnos o pescozo por todas partes. O Mario, o Zelda, no Resident Evil tamén sigue pasando moito. Sigue pasando Sigue pasando hoxe. Non sei como vos, se vos pasou como a min, se foi unha cousa que un día dixeches, ostras, pois é verdad, non valemos máis que para que nos rescaten, ou é isto que vos chedes conta a cedo. Eu reconozco que é unha cousa que tardei moito en reaccionar a elo. Eu comentábamos antes un pouco, antes de que entramos en directo, deime de conta antes de que, bueno, pois, porque era algo que me afectaba directamente a min como xogadora, non? Por exemplo, no Zelda que tiña para a Nintendo, o Zelda era o Phantom Hourglass. Non podía crear unha personaxe feminina. En plan, era Link e xa está. Era Link que rescataba a princesa. Entón, eu nese momento fui consciente de, claro, é que aquí, como non pode ser unha muller, non, a que viva a súa propia aventura, xa non falemos de que unha muller rescate a outra muller nun sentido romántico, como a historia esta de Link ca princesa, sabes? Eso xa era unha cousa moito máis impensable. Pero sí que me pasou, Lara, un pouco como distí, non? Que agora, mirando para atrás, sí que dixo, pero que claro, non hai historias nas que nos podamos ser as protagonistas. Só hai historias nas que nos somos as rescatadas. A coitadiña que está ali atrapada ou que está ali secuestrada ou xa está. Pero nunca é a que viva as aventuras
bueno, case nunca, hai algunha excepción, a que vive as aventuras ou a que vai rescatar, bueno, xa me diredes hai algún xogo que eu non o conozo, no que sea un home o que estea atrapado e vai a rescatar unha rapaza. Eu non o conozo, tampouco son unha gran sabia da materia esta, pero bueno. Regular. Eso sí te rescatan, porque hai unha cosa que é moi tal que Sí, non sí, non todas as mulleres valen para rescatar, algunhas solo valen para que queden aí na Outra lama. vez. Sí. Hai un xogo unha de cousa Mario. curiosa. Perdón. Que hai un No, fala, único fala. xogo de Mario no que a princesa actúa quitando os Mario Kart e Mario Deportes Claro, e sí. Mario tal e o Mario 2 porque non era Mario e aí sí que podías escoller a princesa Era como Era outro outra xogo categoría. e meteron as personaxes de Mario para encher e aí sí que podías escoller a princesa é o único caso dun xogo de Mario no que podes a princesa pode facer algo activo. Pois menos mal. Eu ia Bueno, dar así unha nota curiosa como filóloga agora, non como mansplainer, que os videoxogos desde os seus inicios foron un obxecto desexado pola narratoloxía, pola análise das estruturas narrativas, non desde a filoloxía. En realidade, iso que vemos neses primeiros videoxogos, nes primeiros poden ser 20 anos, pero vamos, non deixa de refletir de alguna maneira, de reproducir o que a morfoloxía do conto de Propp, que era un formalista ruso dos anos 20, atopou en todos os contos populares rusos, que ademais é aplicable en xeral ao grosso dos contos populares, dos chamados contos de fadas de todo o espazo indoeuropeo, desde o norte da India ata Islandia e desde logo ata a Península Ibérica. Non? Unha cousa que adoita acontecer é que a personaxe protagonista nese tipo de contos cando é un home, case sempre é un heroe, un protagonista activo. Sí. E cando é unha muller, a muller é normalmente unha vítima. É dicir, a muller é o que se chama unha protagonista vítima. A muller non fai cousas, a muller as cousas pásanlle, sonlle feitas a ela. E nas poucas excepcións en que a muller a que actúa é para meterse en líos. É dicir, a muller é mellor que non faga cousas de seu, porque o que vai pasar é que se enrede nalgún problema e alguén teña que sacala de aí. Pero normalmente é vítima. Pode ser vítima dun home ou dunha muller. Ollo, aí é onde entran as mulleres como activas, que son as malvadas. Exactamente, non? As malvadas profes. As nais, as madrastras, as bruxas, etc. Non as feiticeiras, tal. Iso sí. Pero por iso digo, bueno, ben curioso o tema este. Pois sí. E si, bueno, que comentaba John aí, que é verdad que Peach ten un xogo propio, Non pero coñecía. vamos, mellor que non. Mellor que non. Saben, que ahora Encantoume esa reacción. Era algo Unánime. Os poderes eran polo estado de ánimo que tiña. Sí, eran polo estado de ánimo de Peach. Que ben. En plan, Que podía- ovulación. Claro, porque as mulleres somos así Claro. moi Exacto. sentimentales, sabes? Claro. O sea que era sabido. Bueno, eso, nós non tiñamos, as mulleres non tiñan parte activa nos xogos. Éramos unha xustificación para que o personaxe masculino fixera o que levara a cabo a súa aventura, que é o que nos leva despois ao caso que lle gusta tanto a Iago da muller na neveira, que o terroriza tanto no Max Payne, que é pois sacrificar a un personaxe femenino para ella irmá, normalmente a parella. É o que desata Pero a tamén vinganza, pode ser toda a importante. súa familia, e a veces Tamén pode ser toda a tamén familia, é parella e fillos incluídos. Sí. Ou parella é secuestrar os fillos, que eso é criminal. Bueno, Por si non Liam queres Neeson cometer infantil. leva vivindo diso. Exacto. 20 anos. Eu o que penso, Liam Neeson, senón non habería peli de Taken aquí. Que Liam Neeson foi Michael Collins, por favor, respeto a figura de Liam Neeson. A ver, é que se lles quitas estes argumentos quedamos en pelis de tarde de Antena 3. Eso tamén é verdad. E iso non pode ser. No. Pero bueno, sí, é verdad, o sea, quero dicir eu que dis de Liam Neeson, que ao final os xogos son solamente outra forma de ficción, non? Outro soporte para a ficción e ao final refliten todos os tropos, todos os lugares comuns da ficción do seu tempo. Son un espello do seu tempo, nese sentido. Ou a veces o espello
vai un pouco máis por diante e a veces vai un pouco máis por detrás, é un espello moi particular. Sí. Eu apreciei ao God of War, que era un exemplo magnífico de muller na neveira, pero logo o remake, non sei como chamarlle, o remake é unha edición nova, é un remake que, non sei, bueno, o último, que a muller xa estaba morta, non era venganza, morreu de normal, pues, collería unha fiebre, non sei, ela palmou como palma a xente normal, el non tiña unha misión de venganza, era, bueno, ahora estamos na nosa... pues no noso proceso de duelo, pero normal. O sea, non me teño que vengar aquí de nadie. Entón, esto foi... Claro, o sea, porque é que cando morres de morte morrida non é épico, non? Exacto, pero eu apreciei, porque non se sentía tan frigorífico, porque é cierto, pobre morreu de morte morrida. Directamente desaparece a muller e xa está. Xa nin xa obxecto, está, pero tampouco hai aquí que darlle demasiadas voltas ao tema. Di Janito que están morrendo personaxes que nunca morreran. Sí. Que eu teño unha pregunta con respecto a iso, porque si estamos vendo unha serie de personaxes últimamente masculinos que teñen ese rol como de pai, porque no God of War que cita a Rita, digamos que xa non hai muller, entón falamos de que da paternidade. Entón, non sei se é unha cousa de xogadores que xogaban aos God of War fai 15 anos, agora xa son pais e necesitan este tipo de cousas para identificarse. Entón, a muller que lle den, por exemplo, neste caso de Rita, hai outros exemplos de xogos tamén que están tendo esta evolución, non sei se... O Last of Us, non? Que o personaxe principal é como super... O Witcher tamén. Si non, os gamers van sendo maiores, claro. Claro, pasamos a todos. Nós tampouco tivemos internet ata os 16 ou máis. Porque non existía. Ya. Ese te chamaban por teléfono cortadas. Correcto. No, para xogar ao Counter-Strike había que ir ao Ai, sí, e botar pesetas. 100 pesetas. Ai, que bellos somos, mi má, mi má. Esa época xa non a pillei, xa me pilla cousa moi marciana. Mellor, pero bueno. mellor. Sí. Eu quería comentar que no que dicides de que as personaxes como que evolucionan ao ritmo que evolucionan os gamers tamén, non? Que tampouco hai como referencias femininas para isto, non? Porque quizáis está peor visto que unha muller de, non sei, 30, 40 anos xoga videoxogos que o faja un home da súa mesma idade, non? É como, non sei, é como moito máis habitual o rapaz de 30, 40 que sí, que se pon a xogar a Play ou a outros xogos, pero claro, se o fai unha muller é como... Que raro, sí, non? bueno, estamos nós nada máis. Que nos divirtamos, as mulleres que nos divertamos está mal. Si nos divertimos bebendo está mal, se nos divertimos fodendo está mal, se nos divertimos prohibido divertirse está mal. Sí. Somos a resistencia. Criaturas moi serias. Pero, o sea, ao final acabas conhecendo un montón de xente que si mulleres, claro, sí. Que sí que xogan. O que pasa é que na mentalidade colectiva da sociedade é como unha imaxe que des, porque, bueno, tamén aos 30 anos xa eres bella e todas esas cousas. Claro, claro, aos 30 eres bella e xa tens que estar casada, ter 2 hipotecas e 7 fillos, pois entonces como vas a estar xogando? Ti non tes 3 bebés que amamantar nas túas... Cantas tetas eran? 3? 7? Todas as que queiras. Fagan falta. Van salindo. Bueno, eu alegro-me moito de cousas como Ángela que está embarazada e lle preguntas, bueno, que tal vas? Eu penso que Ángela cando lle pregunten como foi o seu embarazo vai contar, pois estaba xogando Elden Ring. Sabes, en vez de contar cousas como pois o embarazo foi moi bo, moi malo, e tipo, estás xogando Elden Ring? Botei 3 días atascada cun boss. Eso parece unha maravilla. Son moi feliz con esto. O Aldán está se descojonando de fondo porque non para de xogar ao Elden Ring tamén. Sí. Terrible. Non sei se os paredes por aquí polo micro. Esta semana tiven que facer un break xogando as Tartarugas Mutantes, que é un xogo maravilla para desconectar. Isto para o embarazo recomendo moitísimo. Sale April no xogo das Tartarugas Mutantes. Home, e cando pasas unha fase con April, fai así. Solta o micro. E hai que rescatar, pregunto por unha amiga. É igual de activa que as tartarugas. É máis rápida,
como que ten menos forza e máis velocidade, que isto tamén pasa moito, que as personas Eso é un clásico, Verdad. Sí. Sempre Típico, pasa. Pero bueno, reparte igual. A min gustame máis que sexan, me gustame máis as personaxes rápidas que fortes. Ao final sempre acabamos xogando doble daga en vez de espada e Claro. escudo. É lo que hai. Doble daga. Escudo para cobardes. Que máis Lanzavos un ítem dos que temos aquí por aquí anotados. Veña. Veña. Muller como decorado. Eso é un clásico. Secretaria malvada que sei que o tiña anotado nas notas. Sí, era un de tantos, era tropos. En realidade, aquí, claro, as que comentan xa sei, pero por se acaso alguén dos señoros que nos seguen no público non coñece a Anita Sarkeesian e Feminist Frequency, ela ten unha serie de vídeos moi interesantes, non, que os tropos contra as mulleres, digamos, é dicir, os tropos femininos, os clixés de personaxes femininas que aparecen en videoxogos bastante mainstream, non? E, bueno, hai diferentes categorías, unha delas é de muller como decorado. A mí parece máis interesante, en realidad, case o da, agora que falastes da damisela en apuros, e tamén tiñades vos na vosa lista, tiñamos as dúas, tanto vos como a min, creo, o da Femme Fatale, eu puxera a sedutora malvada, vamos, a Femme Fatale, que iso, que a mí é unha cousa que se remonta a antiga Grecia, a sirena que cos seus cantos atrae o home para despois destruílo, non? Destrozalo, asasinalo e descuartizalo a ser posible. Maravilloso. Sí, todo bien. Que é un tipo de personaxe que está moi presente e ás veces mesmo en formas que non recoñecemos como clásicas, pero sí que son. Por exemplo, en Dragon Age, que temos o personaxe de Morrigan. Estaba xusto pensando nela. Estás pensando nela? Pois Estaba pensando nela. É que a Morrigan é un personaxe da mitoloxía, é dicir, non é exactamente ese personaxe, pero chamase Morrigan e está, bueno, claramente inspirado en personaxe da mitoloxía céltica, non? Das Illas Británicas, por exemplo, non? Por poñer, bueno, vos sabedes moito. De Irlanda, especificamente. De Irlanda, especificamente. Sí, pero bueno, eu creo que a Morrigan tamén aparece, non aparece tamén na mitoloxía de Gales, e non. Me parece que no, pero bueno. No. Pero sí, o sea, totalmente o seu personaxe como a feiticeira medio oscura, que a veces axuda ao héroe, pero podería volverse contra ti en calquer momento, como na como lle chaman? O roubo de ganado de Cooley, a Morrigan mitolóxica, fai eso, primeiro ofrecelle axuda ao heroe e despois, cando o heroe di que non se quere deitar con ela, pois metelle unha puñalada, é un traizón, tal cual. Entonces, é verdad que xusto pensei en Morrigan do Dragon Age porque sí que ten ese vibe de en calquer momento Morrigan meteche a puñalada. Son as miñas personaxes favoritas esta, que conste. Un pouco. Ti és moi escura, ti és identificada. moi fatal. Claro, Pero pasa moito que estas mulleres, canto máis exuberantes e máis femininas físicamente sexan, máis medo teñen que dar. Non? Sí, non se sentido. Ai, inspiración! Maravilla. Increíble. No, pero pode ser, ahora parece unha cosa moi interesante eso que dixeche, son as que máis me gustan, Sara. Sí. Pode ser porque son as que máis cousas fan. As únicas que facían porque son personaxes que teñen a súa axenda e que teñen a súa axenda, non están controladas por ninguén, siguen os seus propios plans, pero a min pásame, por exemplo, cos películas de Disney e cos personaxes as malvadas de Disney. Sempre digo, bueno, pues serán moi malas, pero teñen as súas propias axendas, pensan por si mismas. Claro, por exemplo, Úrsula da Sirenita. Ela dixo a cousa como era. Se a outra firmou, foi cousa dela. Non, pero Úrsula, a letra pequena puxo claramente aí no papel. Hoxe estaba eu no notario e estaba me imaginando tal caso. Xuro, ademais, tanto a notaria como a que viña de apoderada que viña da banca eran dúas mulleres e estaban ali as dúas. De verdade. Que momento. Pobre.
E a miña A voz? propietaria propiedade da banca. Os cartos Dices, saindo. dinche, felicidades, propietaria. E ti en plan, Que fixen, que fixen. isto é bo. Todo moi sinistro. Pero bueno, girl boss power, o sea, xa ves que era unha propietaria, unha notaria, Agencia, Bueno, como se chama? Efectivamente. Poder. Sí, bueno, é un protagonista axente, non un protagonista víctima. Mira, é curioso porque antes que estaba eu co da análise narratolóxica, despois están os coadxuvantes, non? Que son as sidekicks estas, as personaxes femininas que só están aí para ser como, en realidad é unha versión con tetas do escudeiro de toda a vida, non? Que está aí, vos chamastes aquí na escaleta acompañante abre portas. Abre portas ou para curar, estás aí co botiquín. Sí, iso é un clásico, en plan, Totalmente. a personaxe que ten como o poder de curación ou a que fai as pócimas ou así, clasicazo, a verdade. Nos Final Fantasy sangran moito con eso. Especialmente. Pois sí, é un cliché máis no que encaixarnos, a verdade, con tal de non ser os protagonistas. Con tal E de que non eso, dar derivamos hostias. de ter que salvarnos a axudar, pero axudar Exacto. co xustiño e de apoio aí secundario e despois a ser mulleres que pensan por sí mismas, pero se pensan por sí mismas, cuidado con elas. Pero non moito. Sí. Pensen por si, pero non moito. Eu penso que se ten que ver un pouco con que o rol de coidador sempre foi feminino, Sí, clásicamente. Non os O hablamos típico- de coidados e limpeza, estas cousas as que me dedico son Claro. habitualmente femininas. En plan, eres superpoderosa, pero poñer músculos no, dar hostias no. No, No. Que Xa o que pouco estás feminino. comentando, o tema de que non teña axenda, claro, pasa un caso no ICO, estou pensando que o plantexamento inicial é damisela en apuros, tes que rescatar, pero como rescata xa ao comezo, entón a xenda dela é pois, o que diste, abrir portas ou resolver puzzles. O sea, é un mecanismo de resolver puzzles. De feito, da triloxía, digamos, do Team Ico, ao final, a personaxe que menos entidade ou menos traballada está case é ela, porque o outro sidekick é un cabalo, na segunda parte, que está bastante ben, e no terceiro xa é un animal gatuno tal, que te sulle unha empatía que tal. Pero claro, na primeira, en fin, que nos xogase, sabe que estamos indo. Quería poñervos unha imaxe, así tamén para lanzar outro tema, porque é unha curiosidade que eu cando descubrín tamén quedei un pouco así, hola, que está pasando aquí? Imos para o primeiro Metroid, con Samus Aran como protagonista, que pase no para que non teña a imaxe, unha personaxe que en pixel, pois é unha personaxe con armadura así típico metálica, robótica, en principio non lleves ninguna marca de xénero. Que pasa? Cando rematas o xogo, por primeira vez, a un ritmo normal, descúbrese que é unha muller que é Samus Aran e veselle a cara porque quita o casco. Pero que pasa? Que isto, como hai que dar recompensas para os homes que estaban xogando iso, que se non vas a aburrir, que pasaba? Se rematabas o xogo en menos horas, pois, se rematabas en 3, aparecía en bañador, e se rematabas en menos dunha hora, creo que era, pois aparecíache en bikini. Todo isto con gráficos do ano 86. Que sexy. A xente tiña moita Píxeles imaginación. sexys. Que se está perdendo eso de ter imaginación, por outro lado. Entón, claro, aquí aparece outro tropo que é o da muller como recompensa. Que non se coñece algún exemplo máis ou queres presentar algún exemplo máis disto? Bueno, eu sempre que penso neso, penso no exemplo máis horrible de todos, que é o de aquela máquina arcade no que era algo tipo Tetris ou Puzzle Google, según iba resolvendo, as tipas iban quedándose, saliendo as tipas ou varias tipas, que cada vez iban tendo menos roupa. Ah, non sabía eso. Sí, eu recordo ver esa máquina de arcade na miña infancia. Memo. Sí, non son capaz de recordar o nome, non son capaz de recordar o xogo, pero non, que era como que ibas despintando o cadro que había por debaixo tamén. Sí, exacto, ese. Sí. Pero bueno, isto xa era vamos a dicirlo, eran os finales dos 80, vale, era unha máquina claramente para un sector moi definido do público, pero bueno, quero dicir, a muller como recompensa claro. ou
A min isto e que moitas contas, veces- Iago, recórdame... Ai, perdón, Nada, que a veces penso no perdón, Street perdón, Fighter. que se me foi a conexión e non... É verdad, quedou cortado aí. Quedou cortada e nada, sigue. Nada, que o que contaba Iago lembrábame un pouco a cando nun xacemento histórico pois encontran uns osos con armas e con non sei que, buah, non sei, a tumba do guerreiro, non sei que, non sei canto, ata que despois descubren que era unha muller. Entón, empezan a facer piruetas mentais. A muller do Pois, claro, guerreiro. non coinciden que pudera ser unha muller guerreira, non? Fan piruetas mentais en plan, bueno, un enterramento ritual, porque claro, porque esta arma, seguro que era unha arma ritual, non se podía usar para pelexar de verdad. Eu que sei, movidas así raras, sabes? Con isto que dixaches ti de cando quitou a armadura a personaxe e resulta que era unha muller, non podía ser unha Momento, muller, eu non son un home. I am no man, pois Van a resulta que era inconcebible isto, non? Entón tuveron que arreglar de alguma maneira. Como? Pois convertindo nun Quitándole a trofeo. Por variar. Por variar. Tamén hubo esta cousa de Cotton Rider, que había unha lenda que dicía que se pulsabas non sei que comandos que parecía desnuda. E era verdad, ou era unha lenda urbana. E non, troleábate o xogo, se facías eso, ela explotaba. Bueno, os intestinos ¿Qué? son a parte máis íntima. Ela dunha morría, muller. sí, era Plot como, twist. de que vas? Cochino. Ela morría. Se intentabas eso, era como un comando de que tiñas que ir para diante, para atrás, para non sei que. Asasinada E a polo xente Jorge. facía, claro, porque a xente era Lara Croft en pelota. Bueno, Cos seus peitos triangulares a primeira. Sí. É curioso porque iso, Lara Croft, eu penso que foi unha das primeiras personaxes que estaba nun xogo moi mainstream como personaxe focal, que xogaban maioritariamente homes, pero xogaban como se fose unha muller. E houbo, antes de comezarmos, íbamos preguntar unha cousa se vos vos lembrades, que o que provocou foi como unha vaga de disfraces de antroido de Lara Croft. De ¿Verdad? homes, destes que sempre que iban pois de monxa porno, de enfermeira porno, de non sei, Clásico. criada porno, pois que de Clásico. súpeto Lara ían Croft. de Lara Croft. Non era Lara Croft porno porque xa porque xa era Lara por... porque Croft, sí. a diferencia era, pero eu lembro, quero dicir, eu lembro amigos meus da miña idade, non un, sino dous, tres, así amigos coñecidos tal, da miña contorna, disfrazados en diferentes anos e momentos, non todos xuntos nin nada, entre eles non tiñan trato, de Lara Croft. É ben curioso, non? É dicir, foi prácticamente pois, o primeiro, ese primeiro personaxe feminino que tuvo unha identificación bestial, non? Desde a base así de gamers adolescentes homes. Claro, problemático porque desde o punto de vista da representación dos corpos, que se queredes podemos falar a continuación, sentou un estándar tamén moi curioso, non? Porque, bueno, xa daquela se discutía, porque isto sí que o lembro, xa cando eu era nena ou moza se discutía sobre a representación dos corpos das mulleres e os parámetros irreais na banda deseñada. E o caso de Lara Croft era o mesmo, pero levado, pero pixelado, máis pixelado, e ademais levado a unhas xeometrías irrealizables, non? Segundo as leis de Newton, digamos. E ben curioso porque, claro, serviu de modelo para moitas despois dela. A ver, sí. é que a Lara Croft, que é unha girl boss, un señoro como Newton, non lle ten que vir a decir como se van a comportar os seus peitos, daste conta? Ela decide que forma teñen os seus peitos. Dale, Se Lara. ten que ser unha pirámide, son dúas pirámides. É unha pirámide. Claro, eso está. Non é arqueóloga. Pues xa está. Isto é curioso, porque ao final non deixa de Ai, ser veches. como as mulleres escritas por homes, pois nos videoxogos pasa o mesmo, ao final Claro, eu creo sí, que sí. non deixa de ser o reflexo de personaxes femininos feitos por homes. Claro, ademais tamén o típico, non? Que fan a personaxes de xogos de acción, pois eu que sei, con tacón, sabes? En plan, chico, que con tacóns non podo nin andar 20 metros sen torcer un tobillo, moito menos vou saltar por aí por pedras e cousas. Sí, bueno. mira, Colombo. Ademais, isto é gracioso, non? Porque dis armaduras que xusto teñen que Armaduras. que se supón que che teñen que proteger
especialmente os órganos internos, pero claro, se non che deixan a barriga ao aire xa non son sexy. Entón, Efectivamente, protexidísima. Os traxes envasados ao baleiro, Claro. bueno, os bikinis, por suposto. Os bikinis metálicos, sí. Ou aínda cando non hai Superprotector. bikini, cando non hai nada por debaixo, no que metal contra piel, que é unha cosa moi cómoda. Como diste. Todo eso, as tipo de armadura que che destroza o esternón, como teñas un susto no coche, fórate. Todo así. Increíble. Antes de tirar para diante, quería engadir unha cousa, se non vos parece mal, sobre as mulleres como recompensa. Algúnha de vos xogou ao Witcher 1? Non. O Witcher 1, que está moi ben en moitos aspectos, vale? É un xogo no que o heroe, Geralt, pode, digamos, ter relacións con diferentes mulleres no xogo. Isto tamén o podes facer no 2 e no 3. Pero a particularidade do 1 é que cada vez que te acostabas con unha muller, recibías unha cartita con unha foto tipo pin-up de esta muller, sabes? E tiña, hazte con todas. En plan, Sila. En plan, colección. Colecciónalos todos. Cartitas de Pokémon das túas mega conquistas. O que pasa é que como había moitos personaxes que eran originales do libro e ese libro está moi ben escrito, era moi difícil quitarlle esa personalidade a esas mulleres. Unha cousa curiosa, agora que falas do tema das relacións sexuais para o desenvolvemento dos personaxes, eu non sei se lembrades, porque é unha polémica que seguín na prensa francesa, que eu xa son profe de alemán e normalmente o que leo é inglés, alemán, como moito italiano, pero a través de algún amigo seguino en Twitter. Así, nada. Hai un lustro aproximado. No, bueno, digo de Sí, ler. a prensa mentres almorzas, sabes? Italiana, holandesa, alemana, francesa, todo. Ti que faz mentres almorzas? Pois eu leo a prensa. Mirar Twitter. Claro, miro Twitter, pero no timeline pois sigo... Bueno, da igual. O caso é que, seguín na prensa francesa todo o debate que houbo arredor dunhas declaracións de xente que tiña voz no mundo dos videoxogos, quero dicir, críticos así máis ou menos coñecidos, ou la dunha revista en concreto, que non lembro o nome, dicindo que o que necesitaba o personaxe de Lara Croft para acabar de madurar e de ser crible e de non sei que, era que a violaran. Chúpate esa. Que inesperado, Eso non contaba eu. Non se podía saber. Pois sí, houve todo unha... Bueno, houve moito debate público nun sentido no outro, claro. Pero sí, iso, o mundo incel, non? Que atacan incluso iso, un personaxe que sempre foi protagonista, activa, forte, etc. E que non... Claro, nunca é a vítima. O típico rito de paso... Pois mira, curioso, porque normalmente as violacións das mulleres non son ritos de paso para a muller, son ritos de paso para o varón que ten algún tipo de relación con ela ou que non a pode salvar ou que presencia a violación como parte dun trauma. É dicir, as violacións das mulleres na ficción non sempre son un rito de paso para elas. De feito, bueno, hai os abusos sexuais, bueno, sí, penso en Lisbeth Salander, igual, de Millennium ou así, pero tamén escrita por un home. Pero que non son tampouco unha cousa así imprescindible. Non sei. Que maravilla. Increíble, o sea, non me esperaba. No. Quedei así. Sí, vamos, Pois mira, eu pensei que era unha cousa moi sabida, pero hoxe, mentre estábamos falando, estaba dicindo, hostia, igual debía ter posto aí algunha ligazón, porque creo que isto era na prensa francesa, pero despois xa volo comparto. Estábamos falando dos corpos irreais nos videoxogos, non podemos esquecer o pelo da cara de Aloy. Ai, por favor. Cando fas un... Que pasa cando fas un... Sí, que cando fas unha muller real. Sí, celebramos. Vale, É que nin siquiera tiña... É que vamos a ver... Creo que teño máis pelo eu, de verdade te digo, Eu teño moito máis. Eu teño, claramente teño moito máis. Pero de verdade... Nós e a mitad das mulleres que conocemos. Pregunto. Eu, é que cando vexo isto penso, non é que os homes non saiban que as mulleres somos persoas,
E que non saben ni sequera que somos mamíferos. Eu creo que as tetas deberían de darlle unha pista, non? Pero non perciben que o noso pelo facial está aí, que temos tanto como a eles, pero normalmente moito máis pequeno e máis loiro, non? Como o caso este. Pero sí, é curiosísimo. Este era, bueno, para que non a coñecerse de quen estea escoitando, non? Que é Aloy, que é un personaxe de Horizon Forbidden West, que é unha compañía que está feita por unha compañía, como se chama? Que é holandesa, non? Guerrilla Games. Guerrilla Games, exactamente, que non quería meter a zoca. Que é unha compañía holandesa e que sí que posiblemente sexan máis woke, como din agora, non? No que toca a representación, pero que jode, que fixeron unha tipa que ten un aspecto completamente normal, porque tampouco non dixe, que fixeron É guapa, é guapa. É guapa, ademais, bastante estereotípica. Metese unha barba hasta o peito, sabes? En plan, non. Sí, no, se me dis Conchita Wurst, unha tipa obesa mórbida, non? Pero unha tía cun aspecto bastante canónico. Sí, simplemente que non está photoshopeada, digamos, non? O sea, unha muller guapa sen máis. Ou ultra depilada, porque non entendo, o sea... Bueno, porque ningunha muller con esa cantidade de pelo facial de esa cor se faría... Primeiro porque non podes facer a láser se tes o pelo tan loiro. Non. Aí a tedes co arco. Non sei se hai láser. Claro, que Aldán apuntaba aí un apunte do arco. O arco sempre dan as mulleres, como en plan, entre comiñas, arma máis débil, pero hai que ter unha forza para abrir un arco que vos non sabedes, Aí está o comentario. É que dixo, sí. É verdade, sempre lle dan as mulleres en todo. Estaba antes, cando mencionaches a Morrigan, acordeime de Leliana, que para min é un dos personaxes femininos máis favoritos que teño da historia dos videoxogos, simplemente porque tuveron moito tempo para darlle profundidade, para darlle personalidade. Pero sí, ela é máis outro xogo que do que falamos outro día, o Banner Saga, todas as mulleres utilizan o arco, en un montón de xogos, o arco e as dobles dagas. É como a Cousiña arma lixeira. secundaria tamén. Non van levar aí un pedazo espadón, sabes? Porque como van levar isto? Unha muller con músculos. Non. Sí, de feito, da Aloy pensábase tamén non só da barba, senón que estaba moi troncha. Estaba gorda. Claro, porque sí, claramente. Queres que vaya a túa casa, campeón? a ver como estás ti. É que increíble. Aproveito que estamos falando de Aloy, que creo que é unha das personaxes que concordamos aquí que máis interesantes de representación de mulleres en videoxogos, para rescatar esta pregunta que tiña Antón, que tamén nos encaixa alguna cousa que teníamos por aquí, que nos di que xogos con personaxes femininas ben desenvoltas na narrativa e non sexualizadas recomendaríades. Hellblade! Que ademais lembreime dela cando falamos da Misela en apuros da muller na neveira, porque é o caso inverso. Ela vai rescatar o seu mozo que está no... Pero o que a mí me encanta de Senua, na segunda parte creo que xa soltaron completamente, cosa que me parece maravillosa, pero, bueno, Senua é unha rapaza picta que quere ir ao inferno dos vikingos a rescatar o seu mozo. Eu, cando empecé a xogar, impresionou unha historia porque Xenua ten un aspecto delicado, ten moitísimo medo, escoitala respirar, está sufrindo, pasando mal. Pareciume un personaxe moi pouco habitual porque, aparte de que ten un problema psicolóxico, que Xenua ten psicosis, está increíblemente ben representado porque se curraron moito. Parece maravilloso porque non é o típico personaxe. Falamos desto de que a veces as mulleres hai que masculinizalas para facelas protagonistas ou teñen que ter certos caracteres masculinos. Sen embargo, para min, Senua é un personaxe, sexa home e muller, vale? Que ten medo, está asustada, pasa o mal, enfrontase os seus demos da súa cabeza. Eu adoro por eso. Ten unha narrativa maravillosa, que poñan unha muller además facendo isto e vendo como evoluciona ao longo do xogo. É un xogo que eu cheguei por casualidade e adoro absolutamente por todos estes motivos. Foi dos primeiros que xoguei así na miña volta aos videoxogos. Foi dos primeiros. E mola porque é unha heroína de verdade, porque o heroe que non ten medo a nada, que mérito ten? Pois cero, a verdade. Iago, que hai spoilers na pantalla, por Dios. Ai.
Sen contexto do xogo estou tranquilo agora. Es que Foi unha escena flipante, esa escena era brutalísima. Por outra cousa, isto é solo como pé de páxina, tampouco me sigades moito o fío. Por outro lado, na miña opinión, non hai suficientes mulleres, vou utilizar un palabro cabestro, non hai suficientes mulleres machorras nos videoxogos completamente masculinas, butch, como din os ingleses, non hai suficientes. Para o meu gusto debería haber máis. Exacto, non hai. Para o meu gusto debería haber moitas máis. De variedade de exacto, aspecto variedade. de corpos tamén, en plan de cabelos, de cor de pel, de aspecto físico, máis gordas, máis delgadas, con músculos, máis baixas, máis altas. No, é que nin na fantasía, porque se dis, bueno, é que nos xogos realistas só hai homes superfortes e mulleres superfortes, pero non é o caso, porque hasta na fantasía ti podes como home coller un anano, un ogro, un orco, un non sei que, e as mulleres son todas pibóns. É verdade. Sí, a mítica raza de fantasía, el hombre pode ser un pibón azul e un pibón rosa, pero claro, tal cual, en plan, as mulleres orco, guapísimo. Bueno, iso o male gaze, non? Do que falamos sempre pois, no cine, ou na fotografía, ou na publicidade, o male gaze aplicado ao desenvolvemento de videoxogos. Claro, o problema, pensei, cando dixeches o de que non había pois, suficientes mulleres marondas nas personaxes, pensei que ias dicir que non hai suficientes mulleres desenvolvendo personaxes ou deseñando personaxes. Bueno, tamén. Eso é consecuencia, non? Eso por supuesto, por descontado. É que eso é o que non sabemos se antes o ovo ou a galiña. Se que as mulleres non están representadas. As mulleres non xogan a videoxogos ou as mulleres non fan videoxogos. Que vai antes? Que ten a culpa de que? Pois é un pouco boa pregunta, a verdad. Pero creo que é moi importante a representatividade, ao final como en todo, non? Se as nenas non ven que hai personaxes nos xogos que fan isto ou que hai mulleres que se dedican a isto, van pensar, bueno, pois non sei, será un mundo que non é para min, non? Ao final é un círculo vicioso. Sí. É un círculo vicioso, totalmente. De feito, notase moito cando hai mulleres nos equipos de desenrolo tomando decisións e a veces, con cuidado, que non falamos aquí eso de todos estos xogos que ten a dualidade protagonista masculino femenino, que podes escoller un ou outro e despois, Freya, gracias por facer a túa aparición estelar, de comer un cable. Gracias, Freya. Pero ao final, no marketing, sempre aparece o protagonista masculino como ese central. Claro. Ou incluso cando no Assassin's Creed Valhalla que é moi obvio que era un personaxe femenino o protagonista desde o principio, pero admitiron que non se atreveron, o sea, nesta época do mundo mundial non se atreveron a pôr a Eivor, a versión femenina, como único protagonista. Entonces, ao final, diste, sí, ti das má opción no Mass Effect, no Assassin's Creed, de escoller personaxes masculinos e femeninos, é verdade, pero é que cando me faz toda a promoción, en quen se centra? Sempre quen sale? O protagonista masculino, o sea... Estos son os típicos xogos que fan o fenómeno de tamisóxino que acaba sendo gay, que te podes escoller o teu personaxe femenino as únicas opcións románticas que hai son mulleres, entón é como é el paraíso sáfico, eu aquí quero me quedar aquí para sempre, non? E de que os desarrolladores nunca se plantearon que foi como unha cosa que non se lles debe pasar pola cabeza ou que se lles pasou pola cabeza non lle deron importancia e dixeron, tal, Liara, que o sea, como Shepard, o masculino ten que elegir entre Ashley e Liara. Ou no Dragon's Dogma parece ser, eu ao Dragon's Dogma non xoguei, pero contáronme que era unha cousa maravillosa porque creo que tiñas como dúas opcións, así como non era nada principal, era unha cousa que podía che pasar ou podía che non pasar no xogo, e unha das opcións acababaste casando ca típico personaxe que era a damisela en apuros, pero podíalo facer igual se eras unha muller, non? Entón, ao final tiñas unha boda gay, que como... Apúntame. Bueno, mira, polo menos representatividade noutro sentido, que tampouco sobra.
Pero que os ven que non é aposta, que é o fascinante. Xa, Claro. claro, bueno, iso sí. Que é como accidentally left wing, ¿no? Exacto. Accidentally LGBT friendly. Efectivamente. Eso estábamos comentando por aí antes co tema de desenvolvedoras de videoxogos, Aida Way, que di que era desenvolvedora e que encantaría traballar en desenvolvemento de videoxogos, pero sei que é un mundo tremendamente machista e iso bota moito cara atrás. E tamén apuntaba a Lira Granger, pois eso, que hai poucas mulleres no mundo do desenvolvemento e que moi poucas se animan a mandar currículos a empresas potentes. Respecto a isto de escoller tamén, pois, dinos por aquí, a mí que o Pokémon foi bastante ben o de escoller rapaz-rapariga, di, e que nos xogos novos xa non meten etiquetas de home e muller, simplemente preguntan como es. Que guai. Eso mola. Aproveito, xa que está na Hanabi unha muller que traballa no mundo dos videoxogos, pois que mete aquí a cuña publicitaria, pero na miña empresa anunciamos o xogo no que levo traendo 2 anos e o trailer está cheo de mulleres maravillosas, fortes, distintas e afastadas de tropos. Estás referindo a hienas de Creative Assembly, que será en breves. Aproveito eso, seguimos con exemplos positivos. Fanos unha pregunta aquí, Antón tamén, sobre o Life is Strange, que creo que algunhas desde aquí xogámoslo. Eu non xoguei. Non, Non. de aquí. Anja, non, só estuvo. No. É interesante, pero tampouco vou meter moito máis, pero bueno, sigue, a ver, ser guiones máis traballados, personaxes máis profundos, en este caso, pois, é interesante, pero se non temos o dato, pois non te volváis por aí. Non sei se... Síntome mal, porque é o típico xogo que parece que deberíamos ter xogado todos, pero non saleu. Sí, non. Quítencho carné de gamer, Rita. Nunca o tuven, que os 18 anos nunca tuve un carné de gamer. Vale, non sei se volverán igualmente algún exemplo tamén vou por aí. Teño notado por aí Celeste. O Celeste. O Celeste que é un pouco, a ver, é moito máis sinxelo porque é un xogo de plataformas, pero un pouco exemplo do Hellblade porque tamén é unha heroína con medos, con problemas tamén de saúde mental, que se enfronta a eles, o que pasa que é todo moi metafórico porque contase a través de plataformeo e de saltos e tal, pero sí, tamén é unha heroína e non sei ata que punto realmente non é importante que sexa unha muller. Un personaxe feminino, pero que daría igual, non? Penso na historia. Da igual o Sí, no Celeste é un pouco, pero bueno, sempre se agradece. Sí. Sempre se agradece. Para isto especialmente para Sara, que dixo que lle gustaba o roleo, eu fun, Sí, pero tampouco son unha experta, a ver, levo 3 días xogando, como a quen di. Non pasa nada. É que ahora mismo teño o cerebro totalmente podre por culpa de Pillars of Eternity. E quería mencionar porque é un xogo destos que creas o teu personaxe ao meu muller, non? Entonces o protagonista pode ser o meu, pode ser muller. Pero pareceume estupendo porque é un mundo no que se esforzaron moito para facelo especificamente non sexista. Que eso, hai xogos nos que en teoría intentan facer, pero logo escápanselles cousas, detalliños, frases, detalliños que construen un universo machista, micromachismos, escápanse os micromachismos. Eu no Pillars non seguro que hai algún, pero non recordo ningún. Este é un universo para min totalmente neutral, existen moitos eixes de opresión, raza, clase social, educación, pero o sexo sí que hai unha zona como que sí que existe un eixe que parece que hai un eixe de opresión sexista, pero é un país en concreto, cousa que me parece moi interesante. Aparte que é un xogo estupendo. Pois está genial. Donde personaxes que son canónicamente bisexuales, non players sexuales, unha cousa. Eu iba che preguntar, xa que falas de xogos do rol, que opinas do Pathfinder, porque pareceme que é un dos xogos dos poucos que xoguei eu, no que tamén está bastante ben feito iso. Non se detectan moito como, pois iso, roles de xénero para os personaxes ou non sei, esas cousas, sabes? Pero pouco xoguei tamén, así que tampouco podo opinar demasiado.
Pois eu, Entón. Pathfinder non xoguei, así que tampouco che podo opinar. Pois non sei. Nunca me Aldán, cadrou. pon algo aí no chat. Fai algo, Aldán. Sí, que xogou tamén, por eso dixo. A cal outro xogamos? Xogamos a un que é maravilloso, a ver se me lembro ben do nome, que se chama algo así como las espadachinas sáficas. Fantástico ese xogo. Sí. É maravilloso. Ademais hai personaxes non binarias tamén. Está super ben, a verdade, nese sentido. Non estou googleando ahora mismo. Ahora Non sí. está. Di Aldán que o Pathfinder vai pola corda que comenta Rita, que como un show de rol que depende máis do máster. Claro, é que como máster é o Aldán, pois é un máster chuli, sabes? Mola. Apunto, mira, un xogo nos recomenda aquí Lira Granger, que no mundo indie hai moita máis muller traballando e prota no xogo. Sempre falamos que nos indies hai moita máis diversidade de historias e representatividades en calquer tipo de indie, tanto se xa cine como medio audiovisual, xa. E recomendanos o Call of the Sea, que ten unha protagonista moi chula e ben feita. Estou completamente de acordo. É un xogo maravilloso. Además, é un xogo desos que, como son aventura tipo Monkey Island, xa non hai acción, non todo resolver cousas e ir por sitios, e ten unha historia moi bonita. Nora é un personaxe genial, así que tamén é un gran igual neste podcast do Monkey Island. Lara Monkey Island e eu Elden Ring. Son dous infantables. Pois tiña que un apunte que creo que da malvada profe, de cousas así que nos queda ainda por falar, o tema de que como xogan os nenos e as nenas. Non sei exactamente a que te referías aí nese caso, malvada. Sí, bueno, sempre me chama a atención o tipo de xogos, non, que escollen para xogar as rapazas e os rapaces. E como tamén reproducen os gustos ou as inclinacións que teñen en xogos que non son videoxogos. É dicir, o feito de que os rapaces están moi centrados na competición, teño a sensación, digo, aparte de despois en nenos e nenas, non homes e mulleres, digo unha cousa máis de rapaces, moi centrados na competición e o rendemento, e as rapazas moitas veces en xogos en que compiten contra si mesmas ou en que o obxectivo do xogo non é necesariamente estar nun determinado ranking, digamos, non? É dicir, por dicilo moi vulgarmente, pois os rapaces da miña editoría xogan o FIFA e as rapazas poden xogar a de todo, porque poden xogar desde xogos de zombies e tal, até o Candy Crush, sen darlle maior importancia, porque despois chegan a clase e non comentan gañei xa tal, ou conseguí non sei que, porque entre as rapazas o rollo de competir está peor visto polo tipo de socialización que temos as mulleres, non? Sempre me chama moita atención. De verdade, ahora que mencionas. Atopara é tiña por aí unha ligazón, Iago, pero non sei onde metín. Que así, que falaba dos tipos de xogos que xogamos homes e mulleres, e tamén por sectores de idade tamén, que as mulleres xogamos máis a videoxogos maiores. O sea, é que non quero dicir o dato exacto, pero era como mulleres entre 50 e 65 anos xogaban máis a videoxogos que homes desa idade. Pero claro, que videoxogos? Pois o Candy Crush, este tipo de cousas. E sí que xogan máis mulleres a xogos de xestión, de estrategia, e os homes máis a tiradores en primeira persoa, máis multixugador tamén, máis deportes. Pasa que non sei onde me metín non sei se o tes por aí. Bueno, eu só vivín en primeira mano unha sendo unha nena que xogaba videoxogos e outra traballando nunha tenda de videoxogos. Eu podía ver moito máis, ao final os videoxogos son outro rol de xénero que nos plantan encima. Entón eu recordo que eu era unha minoría xogando a videoxogos. E cando empecé a traballar na tenda, creo que comentei nalgún podcast tamén, que a Wii e a Nintendo DS, Nintendo con todas as súas cousas, democratizou moitísimo que os xogos chegaran a todos. Pero eu recordo traballar na tenda
E na DS era sangrante para min, porque os xogos das nenas eran todos os de, pois eso, cuidar animalitos e os infames xogos de Imagina Ser, vale? Que eu odiaba. Imagina Ser mamá. Existiu isto, verdad? Sí. Imagina Ser, Imagina Ser princesa, Imagina Ser, e todo era horrible. O sea, eu odiaba a morte eses xogos. Pero, con todo tóxicos que eran, curiosamente, fixeron que moitas nenas se acercaran ao mundo dos videoxogos e despois desenrolaran os seus gustos particulares hacia outras correntes xa segundo tal. Pero sí que é verdade o que comentaba Alba da profe, os nenos son moito máis competitivos nos xogos, tiñas os típicos xogadores de FIFA Pro, Call of Duty e todo isto era maioritariamente un xogo masculino e viñan as mozas destes rapaces que, claro, ti puñaste a falar con elas e dicían, no, que eu non xogo a videoxogos. Eu sempre dicía, por qué? E decía, é que a mí non me gustan. E a ver, non che gustan os videoxogos o que xogo teu mozo, pero videoxogos neste mundo hai para todos os gustos, todos os colores. Claro, as rapazas non lles gustan os xogos, o sea, non é que non lles gusten os videoxogos, é que non lles gustan os xogos dos homes. Como non lles gustan xogar ao fútbol ou non lles gustan os xogos de matar, tampouco lles van a gustar na súa versión digital. Ou sí, quero dicir, o que pasa que era como había unha barreira aí moi forte que eu vía super extraña, super en plan de no, eu non xogo videoxogos porque non, porque cando eu era nena isto eran cousas de nenos. O elemento de competir pareceme super importante. O medo a fracasar, a non facelo ben, e despois que o xogo online non axudaba a eso, porque ti cando xogabas como muller sufrías uns golpes aí, uns acosos verbales. Dalín este día no Twitter un fío sobre unha rapaza que estaba xogando a Valorant e que lle fixeron un bullying aí tremendo, en plan... Sí, o ambiente online moi hostil. Dicirle cousas en plan, vaite pa cociña, non sei que, pero así, machistada super face, así, bum. Aida Way está a comentar unha cousa que puxera eu tamén no noso guión así de cousas para nomear, que non só o acoso ou a violencia que sofren, que xa falamos, onde que sofren as propias personaxes femininas nos xogos, sino a que sofren as xogadoras cando xogan, por exemplo, pois iso, xogos online, que é bastante tráxico, non? Pero eu, despois volvendo ao tema da competitividade, Rita, en realidade é que non ten que ver tanto co xogo ao fracaso, é que os xogos das rapazas, os xogos reais, os xogos de imitación, etc., adoitan de ser de tipo cooperativo. É dicir, cando ti xogas, cando os rapaces de, non sei, 7, 8 anos, as rapazas xogan a, puñemos por caso, cunha casa de monecas ou cun nenuco, e xogan en grupo, porque poden xogar en grupo con iso, ou a montar a casa de monecas ou os ping-pongs ou tal, e os rapaces xogan o fútbol. No fútbol ti podes perder ou gañar, é unha competición. Pero no xogo entre rapazas, cando xogas a unha casa de bonecas non hai un gañador, nin un perdedor. Mellor dito, non hai un gañador, pode haber un perdedor. E a maneira de perder das mulleres é que quedes fora do xogo. É a exclusión. Entón, para as rapazas normalmente é moito máis importante xogar xogos onde cultivan ese ambiente tranquilo de cooperación pois, cos veciños, por exemplo, non? Esas cosas de... claro, sí, de... Animal Crossing. Claro, penso no Animal Crossing, pero houve moitos xogos estes de granxiñas anteriores, non? Ou de cosas semellantes. O Sims ten fama de ser videoxogo para mulleres. Que non quedou coas súas amigas para xogar ao Sims na casa de alguén. Eu non, pero o Tetris sí, que tamén é cousas, claro, de cousas das idades, non? Pero quero dicir, iso. Pois é moi interesante, o sea, eso definitivamente hai moitas cousas que estás dicindo, profesora, cando os digo eu profesora no, seño, mire, seño, señor, non me chamaron nunca. Hai unha primeira vez para todo. Tal cual. No, hai moitas cosas que estás dicindo que eu digo, sí, é verdad. Agora que o dis, dome conta, non sei, hai... Bueno, todo isto seino de ler, porque teño moi pouca experiencia, o sea, ninguna comparada con vos, entón. Pero vamos, de iso, de cousas que leo por curiosidade. Pero ao final... Sí, ao final é o mesmo que noutros medios audiovisuais, non? Que no cine ou que na televisión son as mesmas
cousas. O que pasa que, bueno, hai ese elemento activo do consumidor ou da consumidora, a malvada Sello. Bueno. Encántame. Mañá vou poñer a malvada Sello aquí en No. na barriga. Claro, eu, a raíz do que comentaba Aida, isto, non sei se o do online, claro, non é só competitivo, senón o tema do acoso que tedes. Non sei, vos, por exemplo, falabades antes bueno, non sei se foi antes de comenzar do Among Us. Do Among Us eu creo que non houve problema, pero tamén porque se crearon espazos seguros para xogar ou se buscan esos espazos seguros. Non sei se sentídes eso, que non vos chama online por este tipo de posible acoso ou que eso, precisas de espazos seguros ou é máis polo tema competitivo? É curioso que a máis no Among Us os personaxes están completamente asexuados. Sí, tamén total. Sí, o único polo nome que poñas. Se pos un polo nome que poñas, femenino, pero... sí que se pode saber. Sí, pero ópticamente... Claro, sí. Sí, pero despois creo que había outro estudio que decía, que eu estive mirando trapalladas destas, que moitos homes collen personaxes femeninas para xogar. É verdad. É como que hai un movimento de me mola travestirme en el mundo digital. Unha cousa un pouco... E non solo por motivos sexualizadores, que sí que é verdad que hai moitos que o fan por motivos sexualizadores, pero non todos. Non todos. Pero moitos sí. Eu, como aludido, de pequeno nun xogo de loita, moitas veces pillaba unha rapaza porque está sexualizada. Me parece moi guapa. E estamos orgullosos de ti por admitirlo, ya. No, pero o sea, Chun-Li e tal, que logo daba hostias como daba, pero sí. Claro, logo chegas a exemplos que xa temos falado aquí máis veces, como son os de Dora Life, no que derivaron, que ahora é un muestreario de comprar traxes en bikini para loitadoras. E de como aplicar físicas de rebote. Imposibles. Sí. Pois, non sei se vos queda algún dato ou un apuntamento que queras comentar, que eu creo fixemos bastante bo repaso, pero sempre se É que isto era tan Falamos amplo que era imposible. Bueno, Non, pero mira, é a duración típica, quizás un poquinho máis do que habitamos ter nas gomas plenas cando queres ligantes aí ao Janito no chat dicindo que alivio o sentín, non podes entender o alivio que sentín de que non teña que editar este programa despois. Pero non ten moito que editar, a verdade, que está todo moi ben falado, moi cariño. Nos damoslle moito que editar, porque moitas veces as convidadas din, bueno, isto vou non dicir off the record, isto despois tedes que cortalo. Sí. Temos que sacar os episodios inéditos. E despois aquí notase que son todas gamers e tal, en que ou podcasteiras, ou en que todas temos moi boa conexión, boa calidade de audio, etcétera, que vive Dios que non é sempre o caso. E non nos interrumpimos, que iso está moi ben. Un poquichiño, pero o normal. O normal dun directo. Sí, pero bueno, que nas gomas plens tampouco, como temos a cosas a pedir a manitas. Eso non pasa nos podcast de señoros, Non, é verdade. Seño. Pois dito isto, nada. Graciñas Sara e Malvada por pasarvos por aquí polo recunchiño. Aquí, grazas a vos por convidarnos, encantadas de vir aquí falar con Bosco. Nada, para a próxima que se veñan tamén Carme xa dou por feito que hai outra próxima, que veñan que tamén Carme e Janito, para que estamos aquí dous azafaifos, moi ben. E nada, decirles onde vos pode atopar ou que agora está descontemplada xa rematada, pero a xente pode poñerse agora aquí polo veranito aí na praia un pouco de womansplainarización. Porque intento facer verbos de todo. Porque nós tamén os facemos, sí. Nós tamén falamos de womansplainear e facer a womansplainización, etc. Pois tedesnos en redes sociais, onde máis activas somos no Twitter, é o que está sempre actualizado todas as semanas. Temos un Instagram que hai que darlle algo de vida. Non, é verdade, podes escoitarnos, bueno, se ides a Anchor, aí xa vos leva, non, a iBooks, a Spotify, etc. Pero nos podcasts de señores solitarios tampouco pasa, ten razón. Ou te interrumpes a ti mesmo ou non hai maneira.
Pero unha cousa quizáis interesante que ten as Womansplainers e que non sei se teñen todos os podcasts, bueno, sei que non teñen todos os podcasts, mellor dito, é que como colaboramos, somos un podcast da revista Luces, patrocinado, por certo, por Puntogal, todas as semanas, no momento en que publicamos o episodio novo, que é o xoves ás 5 da tarde, sacamos tamén, sai un texto ao mesmo tempo en luces.gal cun resumo do episodio, contando quen veu e cales foron os temas que se trataron máis ou menos punto por punto. Entón, así, sempre, para non te botares a escoitar un episodio de dunha hora ou máis, non? Podes pois decidir se dis, pois este tema interésame, pero non parece que non van falar do que eu pensaba, ou este tema de que será, mira, pois isto sí que me interesa. Entón, pois é algo, eu penso, práctico, así que seguidesnos, se queredes, seguidesnos nas redes. A Sara MF ten exactamente o mesmo usuario, eu son a malvada profe tamén, Carme Saboridiña con NH, Janito con G. Janito. Janito máis señoro, que máis é. Sí. E as Womansplainers pois ten a súa propia conta. Eso. Janito escrito con geada, pero non imos abrir ningún debate porque isto non é No, bueno, isto foi o favorito. O nos diario, Sara, que non falamos, eu non quixen falar contigo porque a que se armou este mes no nos diario con Pilar García Negro, Enrique Monteagudo, sí. Non sei se ata Celso Cácamo por aí todos baixando a lama, chamándose de todo pola geada. Que maravilla. Que maravilla. Oye, sí. Sí. El tercismo ilustrado. Isto mandamos a xente en Twitter, mellor, xa que vaya lendo por ali, mellor. Sí. Polo demais, nada, lembraros, estamos en @recunchogamer en todas as redes sociais para máis contidos sobre videoxogos, que estamos xa pechando a tempada, e a verdade é que agora ainda non sabemos moi ben o que nos queda as vindeiras semanas. Sabemos que nos queda un último directo aquí co John Amil, que faremos algo de Sonic, para variar, pero ainda temos que pechar data, porque claro, están pasando cousas, están vendo bichos por aquí por todos lados, e xa non sabemos como estamos para facer cousas. Anunciaremos tamén un directo que teremos en Monforte sobre cine e videoxogos, que será a semana que ven, pero ainda estamos pendentes de pechar a parte. Nada, darvos gracias a toda a xente que estevechedes polo chat, tanto facendo preguntas como participando no debate. Nada, como último podcast da tempada oficial tamén quero agradecerle tanto a Lara, a Rita e a Ángela, que esta tempada curta pero intensa se sumaran aquí ao recuncho a falar de videoxogos. Aquí estamos. Encantadas de estar aquí. Nenas. Nada, iso. Quedanos 2 semanas de tempada polo Twitch, así que nada dependentes por redes sociais que anunciaremos unha cousa. Quedanos Fall Guys, quedanos John Amil, quedanos unha maratón que tiñamos que facer con 4 xogos seguidos, pois un día que nos aburramos, faremos. Polo demais, nada, boa noite, boa tarde ou bo día, segundo cando nos estades escoitando no podcast, a xente do Twitch, pois eso, moitas grazas, como sempre, vémonos outra. Adeus. Adiós.